Que é Elova para ti? Vale moito, un avance, educación. Máis unida. Increíble e única. Está moi mal. Como ser un grupo propiamente dito. Pero todo isto non comezou aquí. Imos facer memoria. Vin que a xente está como máis integrada no grupo e agora estamos todos máis mezclados. No resto do mundo mundial non sei, pero aquí eu creo que estamos, que arrancamos con forza e que non hai que nos parar, porque en vos parar. Ten que haber momentos de involución, pero a involución forma parte tamén da evolución, non? En teoría que esa representación que estades todos esperando o que dá brillo a todo este proxecto, o máis interesante é o que está pasando, non o que vai pasar. Hoy vamos a ensayar hoy porque tenemos que cantar para la obra. Reaccionando ante moitas cousas mellor do que, por vez do que eu esperaba. Pero todo isto non remata aquí. ¡Acción! A ver, yo así no puedo, para. Aínda co noso proxecto remate, o noso sentimento Elova permanecerá en todos nós.